Última, ti es pois, unha loitadora nata, traballadora incansable, que estades aí cada día, desprendes esa luz tan bonita, nós témolo claro, todo o mundo ten moi claro tamén, pero o que poucos saben é que ti es unha reporteira de raza dende moi pequeniña. Desde pequena, sí, é verdade que sí. Sabes quen nos contou isto? Non? A ver. Podes imaginar? Bueno, voucho desvelar nun vídeo. O Rocío é unha nena moi alegre, moi divertida. Probablemente é a persoa que coñezo que máis capacidade ten para rirse de si mesma. Eu creo que é moi fácil relacionarse con ela. É unha persoa fantástica, a admiración é mutua tanto no persoal como no laboral. Rocío sempre está pendiente de nós, pero desde sempre. É unha periodista de pies a cabeza. Rocío de pequeniña, buenísima. 3 anos ou algo así, e se facía a súa fillo subíase a un tallo. Cando ela naceu, era unha muñeca que se movía. Traía moitísimas cousas que contar. E a súa abuela, calar todos. Ven a nena e María Teresa Campos co currillo. 8 personas á mesa e ela era a que levaba a voz cantante, había que calar e escoitala. Se inventaban as súas historias do planeta Chirimoya. Ata as 5 da mañá contando historias, de feito moitísimas veces acababa afónica. Ten magia por todas partes, atiendes porque é o que quere, es perfecta trovadora. Unha vez de pequena, pois dicía, eu quero ser periodista, e ao final chegar e alcanzar ese soño, pois é o mellor que podes ter na vida. Pero he elegido hablarte. Ela gostaballe sempre periodismo, pero despois empezaron os amigos a ir para a bioloxía e colleu bioloxía. 2, 3 anos o tal dixo, isto non é o meu. E despois marchou para Madrid a estudiar periodismo. Ao principio seguro que lle pasou mal tamén, Eu creo que foi un pouco difícil para todos. E éramos unha piña todos. Comíamos juntos. Nos juntábamos 9, 10 todos os días. Pasou no mal porque tuvo que irse alá, tiña un sono e loitou por conseguilo. Recibí unha chamada de Rocío chorando como unha madalena. Subí de arriba e vos teño que contar unha cousa. Chamáronme da Televisión de Galicia e se queren presentar un programa. Ela xa tiña a súa vida ali e era como, quero volver a casa, pero teño moito medo. Era o deixar todo por volver a casa. Moita alegría, claro, indudablemente. Sempre tes un apoio, nós dela, era de nós. Eu ao vela xa non me importa, nin que me chame, se me chama mañana e tal. Pero eu, se a vexo na tele, xa digo, pero como vai chamar tanto, total, se estou vende. Cando faleceu miña nai, eu tiña aí o seu ombro, non sentín esa falta, porque estaba ela. Hai que agradecerlle de ser como é, e que non cambie. E sea sempre así. Rocío, queremos te moito, estamos moi orgullosos de ti. É o amor da miña vida e espero estar o resto dos meus días con ela. Moitas gracias por ser ti. Ai, Dios. Pasastes, José. Pasastes, É que estamos aquí de emoción total. Perdón, porque mira isto. É un momento tan bonito. Non é, o sea, por empatía tamén, pero por grazas. Pero porque me vi moi reflexada na tua vida. De verdad. De verdad. Sí, porque ao final é irnos a Madrid, buscarnos a vida, non é fácil este mundo. Non é nadiña. Volves, ves que a tua familia está aquí, que te vai a apoiar por riba de todo que te están dicindo aquí. Bueno, que para ti escoitar estas mensaxes tan bonitas da tua xente? Guau. Xa, fai tempo que non choro tanto, meu Deus. Pero bueno, chorar de bonito. É de verdade que sí, de emoción. bonito. Sobre todo por ver a meus pais aí que... Sí. Non sei que fixestes para lindos convencelos, son, pero desde logo, eles ven unha cámara e escapan. Inda que sexa cámara de fotos, Ostra, grazas papás, cando estades véndome, pero moitas grazas por estar aí, porque non imaginaba eu que se iban a prestar a iso. A miña prima, a miña amiga Lucía do traballo, e por suposto Xurxo, que bueno, que a día de hoxe, tanto os meus pais como Xurxo son absolutamente toda a miña vida, non? É moi complicado, porque é verdade que eu empecé estudando bioloxía,
estaba aquí, está xa tranquila, e diste, bueno, gustábame moito as ciencias, sempre me metín por ciencias, entonces digo, teño claro. Pero realmente aos 7 anos xa lle dixera a unha profesora que eu quería ser xornalista. Tiña tan claro de che moitas Tan voltas. claro, e din voltas, porque eu, é verdade que eu deixome levar por onde me vaya levando a vida. Entón, a vida levoume por aí, e, claro, xa chegou un punto no que dixen, pero se eu realmente quero facer xornalismo. Entón dixen, mira, vou a marchar a Madrid a estudiar xornalismo. Eso foi na miña casa, meu Deus, caeu como unha patada. Por eso, porque o que decía a miña familia, non, que sempre fomos moi unidos e todo, entón... E marchar fora. Claro, e marchar fora. E marchei. E marchei ao principio mi madriña. Eu botaba isto moitísimo de menos. Pero bueno, dende o primeiro de carreira, cando ainda non se podían facer prácticas, eu puxeme, eu quería aprender ao máximo, eu quería abrirme camiños con 0 contactos. Vanme mandar pa miña casa. E que iras que non, Pero traballo, sen conocer a ninguén, é dicir, tes enchufe, o meu enchufe vai ser o meu traballo. Cantos máis sitios traballe, máis xente conocerei e acordaránse do meu traballo. Agardo que sexa bo. E, home, creo que foi bo, non? Porque senón non estaría aquí. Depois o de volver a Galicia, pois a ver, a min era o que contaba a miña familia. A mí apetecíame moito volver a estar aquí. Ao final é un orgullo que te chamen da túa televisión. Neste caso a televisión de Galicia. Non é a túa televisión, é a televisión coa que naciches, coa que medraches. Vaste facer as Américas, como eu digo, pero despois que te chamen da túa televisión é un orgullo increíble.